de antes era totalmente distinta da agora. Eu non vou dicir que sea mellor nin peor, digo que era distinta, e particularmente digo que era peor, e que jamás ninguna generación a recorde, porque será a casualidade de que a xente, non sei se é máis inteligente se é menos, pero o primeiro que saben decir é que antes comíamos todo sano. Antes o único que comíamos era a miseria, porque antes non había máis nada que miseria, é dicir, de que todo valía moi pouco, pero onde había para comprar ese pouco? Unha docena de sardiñas, non sei, valdería por aí 2 perras, vos non sabedes que 2 perras. 2 perras eran 2 monedas de 10 céntimos cada unha, claro, iso non era nada, pero é que non as había. Entonces, que quedamos? Que antes era unha puta miseria, o sea que, tamén vou a decir, co cambio que hubo, foi demasiado brusco. Por qué? O vou a decir, eu de 8 anos iba á escola por Valle sabes onde é, en Mañufi, e iba a pé, e son 4 ou 5 kilómetros, por fora son 5, aí por entre os montes, pois son 4, íbamos a pé 4 kilómetros, se me apuran moito 5, entonces o cambio que hubo foi demasiado brusco, porque a min doime en el alma, que pase un ómnibus aí recollendo os chavales, e que pase por diante da porta que haga que levalo en coche. Perdona que xa me poño nervioso, porque iso é catastrófico. O sea que, mal por moito e mal por pouco. O sea que foi un cambio demasiado brusco que non o diría de haber. Volvendo a vida de antes, iso que non recorde ninguna generación nacida, hombre, pero se era tanta miseria, se non había con que lavarse, había que lavarse nunha tina, pero é máis que cambiarse unha vez a semana. Cambiar me refiero a roupa, non? E vos, se me apuras moito, cando fai calor igual que duchas 3 veces ao día. Pero a xente non sei se é tonta, se son tonto eu, que me doy en el alma que digan que antes era todo sano, pero que era sano? Se o único que hai nesta, porque isto contagia, isto contagia, isto contagia. Para mí o único que contagia nesta vida é a miseria. Esa sí que contagia, te mata, porque das a circunstancia de que antes, se mal non recordo, no ano 36, que foi cando empezou o movimento, España tiña 36 millóns de habitantes. E agora, con tantas cousas malas que hai, temos 40, en que estamos? A vida é mellor agora ou antes? É máis, porque se teño que basarme nos refráns, dicen que obras son amores e non buenas razones. É máis, porque temos eses millóns de habitantes de máis, entonces é que a vida está mellor, porque iso é práctico, entonces é que a vida está mellor agora que antes. Bueno, iso de que está mellor creo que xo sabe todo o mundo. Bueno, antes o que tiñamos, que decían que eran moi boas diversións, o que tiñamos eran uns contos que nos contaban nosos abuelos, que o que facían era matarnos. Cuidado, voume explicar, porque tampouco era matarnos, era, empezaban a falarnos, vos diso, desconocedes,
perdón, é unha opinión miña que desconocedes todos, nenos. Antes que falaban de noite eran os acompañamentos. Sabedes que os acompañamentos? Claro que non sabedes. Falaban que así nos truxeron toda a vida, desgraciadamente engañados. Eu vivía a 1 kilómetro de meus abuelos. Iba lá a cavar na viña. Sabes o que é cavar na viña? Bueno, cunha farra, non? Bien, cunha isada. Ás noite, despois de cenar, claro, eu puñame a oír as conversacións deles e eu ali estaba moi ben oindo as conversacións, que había acompañamentos de noite, que viñan cas velas, e cuidado, ao pasar por eles había que cerrar a mans, non me entiendes, unha verdade. E eu ali estaba oíndos estupendamente. Pero que tiña que virme para casa, eu vivía a 1 kilómetro. Ali oíndo estaba como Dios. Pero tiña que vir para casa, e canto máis esperaba, máis tarde se me facía. E despois xa vai viña para casa, pero, bueno, morrendo de medo. Daquela, estou falando isto hai 60 e tantos anos, porque eu vou facer a 102 anos. Entonces, o piso da carretera esa era de terra. E daquela, que isto era no mes de diciembre ou xaneiro, e o piso a ser de terra, ca neve, de noite no piso tocaba, claro, venía con zamancas e viña a cavar a viña. Entonces eu, para non chamar a atención, metíame por a cuneta que se facía menos ruido. Pero claro, volvendo ao mismo, como antes na máis nos contaban esas cousas e morríamos de medo. Se era de inverno, os cables tocaban, facían chisperas, luces, xa miraba as cousas do outro mundo, porque viñas de oír esas tonterías, e viñas morto de medo, e non había nada, non había nada do outro mundo, era que chispaban os cables, pero era tanto medio as conversacións que oíamos, que vivíamos no inferno. Bueno, e así sucesivamente, todo. Esto antes dicen ahora, dicen algunhas personas que vivíamos moi ben. Ti conoces as pulgas? Sí, ¿verdad? Relativamente, pues, conócelas. Pero se era tanta miseria que nos traíamos o cuello picado das pulgas. E claro, isto sabe todo o mundo, conforme o sen eu, pero como teñen vergonza, non o dixen. Pero era así, e cuidado, que eu jamás anduve descalzo, que dicen que íbamos a escuela a Mañufe, pero non éramos todos, éramos uns cuantos de aquí, outros de Camo, de San Pedro máis, porque está na extrema de Mañufe, San Pedro, chámalle como queiras, pero estas escuelas donáranos, uns marcharan para América, en fin. Entonces, éramos uns cuantos que íbamos alá, porque aquí, en Nigrán, a escuela era unha casa particular, pero estaba tamén que as ventanas estaban sin cristales, e os chavales, desgraciadamente, iban descalzos, tiñamos, eu xa digo que non fui nunca descalzo, non é que fora máis ni menos que era unha calamidade, pobreza, pero con tamancas como fora todo descalzo non fui, pero iban os outros que me interesa a min que non fora, e tiñen que meterlle tablas debaixo dos pés, entendes? O sea que iso era o que había antes, miseria e máis miseria. Estos non veñan con contos porque conmigo non consiguen, porque eu vivía na miseria como todos,
pero non era dos máis miserables. Sin embargo, digo, sendo outros que estaban moito piores, non o dicen, pues teñen vergonza. Pero como vergonza dicir a naturaleza o que pasamos, coño, perdón. Pero iso non se pode ter vergonza. Bueno, como iso, 50.000 cousas máis, e en fin. Que queres máis que diga a calamidade? A ver, diso dos acompañamentos. Perdón. Contaban historias de acompañamento. ¿Recuerdas alguna historia de esa de acompañamento que le contara? Ai, recordo todas. Pois contanos unha, pois. O sea, de que despois, porque antes non había os responsos despois da misa, agora tampouco hai, pero despois da misa salía o responso alrededor da iglesia, no? Ahora xa non sale iso tampouco, é hora que abre iso. Bueno, entonces dice que desde que salía o responsa isto alrededor da iglesia, que se acabara iso. Pero os acompañamentos era iso, que estabas de noite, e aí mirabas unha cantidad de velas de noite, non mirabas nada, que iso era acento co medio que tiña o que tiñan metido aquí, que habían de mirar, si se non miraban nada de todo. Pero isto é o que te decían, que isto de noite mirabas aquilo, isto camiñando, tío de luzes, de velas, cuidado se pasa por ti, se ramando y te mete una vela. Bueno, esto, acompañamentos, pero tiñan 50.000 nombres máis, a ver se me recorda algún, home, porque acompañamentos é o que decían, non? E cando ibas camiñando de noite, que oías detrás de ti, que oías que viñan falando, e que eran esos acompañamentos que te viñan a acompañar. Pero eso non había nada de nada, todo era na protección, tiñan iso na cabeza. Esto, ai, mi madre querida, que máis se acababan os capacencia, que tiñamos que ir despois, éramos solos, flipa adiante. Esto, que máis facían que agora non estou desesperado. Estaba a morrer no viño solo, estaba preocupado. Esto, bueno, 50.000 cousas que non me recordan agora. Se isto fora outro día, iso era o máis desesperado. Porque iso dos acompañamentos, iso invadía, non sei, que non era unha broma. Non era unha broma, porque contaban unha vez, contaban outra, e o que facían era matar. Despois os can malos, os can rabiosos, a conversación, os cans rabiaban ca fome, que non había, sabes, cans rabiosos nin a ostra, claro que había, algún había, despois complícanse, que iso, pois claro, propagábase, non comprendes, que mordían, en fin, uns aos outros. Pero morría, chama maña un can rabioso, un que iba que morto ca fome, hombre, se non había nin de 10 partes unha do que dicían. Pero iso tamén era o tema de falar de noite, non? Aí viñas para a casiña, mirabas un can, me cago en la leche, como se miraras o inferno. E así a vida, e así, que tiña que contarlo moitísimo máis, pero agora non acude nada a mente. Non acude nada a mente, ademais que eu non estou bueno. Se eu estou ben para contar toda a miña vida, me cago hasta na oscuridade. Pero é así, non me podo dicir máis nada porque non estou bueno. Non sou ben para eu contar as miñas caralladas, porque o bonito que era que todo canto facías, todo quedaba en nada, entendes? Os maestros que tiñamos era o que había, o sea, que eu alá en Mañufre, ali na escola por Valle, le chamamos
ali estaba como Dios, maestros muy buenos y todo muy bien, pero da esa circunstancia que después vio un movimiento y aquello como era patrocinado por la gente que estaba lá no Uruguay, en Argentina, después aquello se fue. Hubo que adaptarse aquí y de aquí a la escuela aquí, a esa famosa escuela que tenía las ventanas en cristales en los inviernos, chavaliños morrer de frío, eso que pasó en lo que vimos allí. Por ejemplo, hay señores que viven más de 90 años que andaron allí, Feliciano o de Pedro anduvo allí, mucha gente anduvo allí, pero mucha gente, quero decir, muita gente fora do normal, porque xente foi toda aquí a migrar ali, era muita xente, éramos uns cuantos, pero digo que foi máis que a nós, en fin, en Camos, íbamos lá, só dixe. E de San Pedro moito. Bueno, é que máis vos vou dicir se agora non me acude nada a mente. Hombre, tranquilo, hombre. No pasa nada. No pasa nada, hombre, tranquilo. Vai a pasarse, eu estou máis estropeado que la leche. Bueno, que estou máis estropeado porque eu son de unhas personas que as cousas ao revés fanme daño. E teis coilas, porque que ois agora, se non é todo ao revés, que ois agora. No periódico, eu teño periódico todos os días, bueno, non teño outro fillo. Isto non é máis nada que calamidades, pero que caralho é isto falando San Platón? Dixe, ostra, é claro, a mí esas cousas caenme máis mal para ver. É o primeiro que me dixen calquera do que entra a mía, pero deixe isto, que lhe importa a ser? Pero como non me vai importar? Se mañán os meus netos van estar na man destes... Bueno, calemos porque non xa... Quero dicir que isto me infame moito daño, non compreendes? Eu en Xaval nunca pude mirar unha injusticia, e agora miro a cada momento. Eu non teño coche, e non conduzco. E sabes por que non conduzco, non teño coche? Se a min pagaban o coche, meus abuelos, cando nadie tiña coche, pero eu con un señor, esto que andaba con un camión, andou con él, e mirando as injusticias que se miraban na carretera, eu non quito carné nunca. E dixíame que era o centro de esperanza. Por que Cabrera? Pero como por qué? Pero que pensas que isto que agora nos apareceu atrás que eu vou conducir, teño que andar a pelear, que eu isto non podo tolerar, non dito corto, o sea que as injusticias a mí sempre me mataron, e agora teño que chupalas todos os días. Que leis non faro máis que a injusticia? Outra cousa non leis. Que miras na televisión máis injusticia? Quitado esto algo de nada, que miras as 2 da tarde os largometraxes, tal vez non miras nada. Bueno, vamos a deixalo. Quero dicir que estou esbrajallado porque a min márchame moi mal este rumbo, márchame moi mal. O sea que ti eres dun partido e eu son do outro. Sabíamos de unirnos para poder levar algo para adiante? No. Se ti faz unha cousa que saben, eu meto a canilla. Se apago algo, méteme a ti. Pero que forma de vivir é esta? Que dicen isto a política? Que culpa ten a política se a política é unha carreira? A culpa ten as que están actuando con eles que dan pena. É de pena, en fin, non quero cambiar a conversación porque iso non interesa, non? Pero quero decir que iso a min fai me daña. Fíxeme sempre.
Eu nunca pude mirar en bolsillo, se foi o que mirei en toda a vida casi. É así a vida, é así a vida. É así a vida. Bueno, e como era o traballo no campo? Perdón. O traballo no campo como era? Daquela con vos todo, non? Non, o traballo do campo, o malo que tiñamos é que non daba nada, non se rentuaba nada. Demais o traballo do campo. O traballo do campo sea a persona, porque o asunto do traballo había moito que falar del, porque a min o traballo jamás me afectou, para nada. E o traballo do campo, se dera, home, se te dicen, se te dá para vivir, se lle chama a vivir o respirar, sí, pero se te dá para vivir un pouco decente, como se vai a dar para vivirse unha miseria, non se dá para nada. Que senón o traballo no campo era a cousa máis saludable que había. Andaba no campo, nadie se mandaban ti, eras o jefe. Era a noite quen se pagaba. Os 15 días quen se pagaba e o mes quen se pagaba. Nadie. O que vos dicen antes, da vida. A vida valía moi pouco, era moi barata. Pero onde estaba ese pouco barato para pagar? Si non tiñas unha chica. Sabía 14 personas na casa debían as 14 personas. O que si, era, a vida antes era un pouco, como te diré eu, máis familiar que ahora. O sea, que antes, os labradores que tiñan que mataban un cerdo. Pero cando mataban o cerdo, se xuntaban as familias. Na familia había máis amor. Agora iso está desaparecido. Fulano matou o cerdo, que é? Teu tío, teu parente, si, que non faz nada, cada un a súa vida. Osa vida está máis independizada. Non sei se é porque está máis ajetreada, como lle queiras chamar. Os non hai esa unión na familia que había antes. Iso está desaparecido. Mira, eu recordo que eu tiña un primo na América, morreu, e era un chaval un pouquinho maior que a min, pero era un rapaz que, como diría eu, un rapaz moi controlado. Daba gusto falar con ele. E cando vivo acá unha vez, eu, como encontraste isto, Pepe? Ben e mal. Vou dicir, ben, que mire, se encontren isto moi, que sei eu, moito máis industrializado, encontren isto nese aspecto moi ben, pero encontrei-no moi mal no respeto na adecuación. Tiña toda a razón do mundo. Ele dixía, mira, vou-te dicir, eu alá estou máis ou menos situado, os meus fillos están estudiando, e as noites veñen para ali compañeros e tal, pero eu chego a hora que chegan ali e eles levántanse, entendes? Para saludarme levántanse, o sea que o respeto hai máis que aquí agora. E iso é unha sagrada escritura, que é unha razón. Xa non sei por que vos dicen isto, pero que é unha razón de que agora vos mirades o que pasa nos colegios. Os maestros non son mal. Aí os rapaces fan o que queren, sobra lle tempo. A todo isto, non sei que vos diga, que se eu sou maestro farían ou non mo farían. Entendes? Porque moita culpa teñan os maestros. Cuidado, moita culpa nisso de provocar isto, porque mira, eu vivo algo aquí isto no instituto. Conozo con Sergio, conocí a varios jefes deles.
tenía más respeto con consello que le tienen los maestros. Y una vez estando luego con consello, ali no chollo dele, chegaram ali 2 chavalos, e não sei o que lhe perguntaram. E ele, faça favor, salir para fora e volver a entrar. Deram-se conta como se chamava, rechazaram e saludaram. Muy bien, ahora a ver lo que queréis, porque para que vos respeten, tienes que respetar. A él no le dijeron nada, o sea, un maestro sale con personas de cualquier manera, a él no le dijeron nada, porque él falaba yo con toda razón, o mundo non comprende. Eu, como vivo iso, o que pasa aí, culpa, primeira, a dos países, iso sabémoslo todos. Eu sei que había veces aí que alumnos non viñan, eles escolhían e chamaban aos pais. Mira que a tua rapariga ou tu rapaz non viu e está lá, sí, perdón que non avisamos que foi ao médico, tal, o médico andaban ali entre os montes porque les miraban, entende? E mira o que lle contestaban aos pais. Entonces, a culpa de quen? Culpa para os pais. Eles non veñen Perdón, que? Eles non veñen a que lle fales disso. Si, isto non o... Da igual, non te de conta porque si non perdo mo razón. Non máis vale non oír, porque... Mellor a veces, mellor non escuchar a veces, non? Isto... Ella si a vida, eu xa non sei a que dicen isto, estou medio atrofiado. Non pasa nada. Hombre del saco. Ah, sí, antigamente había festas así para divertirse. Moito, me dixo. Dixo moito, festas cantas fixeron. Pois que facían delas? Pois mira, aquí na parroquia de Migrán había el Carmen, había el Señor, había Nuestra Señora, había San Félix, como hay por supuesto, había San Angustias, había... sim, pero ao menos unhas 8 veces había. E as diversións salen de ti. O sea, que te vou contar, que ibas con a festa antes, que había unha haiteada que estaba amenizada por gaita, non? Como tío pasara ben, que dicía, onde foches? Fue a ver, pero non era unha gaita, era que eu pasei no máis ben, depende como tío pase. Se o tío pasas ben, a festa vale un imperio. Se o pasas mal, me cago na festa. A festa é como si lo pases. Pero, como non ibas a pasar o ben, se era o que había? Cando non hai máis nada con a cousa, a la pasarela pásalo estupendo. Mira, iso vai sobre os conocimientos da persona ou sobre a forma de levar a vida. Igual tens máis conocimientos que a min ou co outro, pero leva a peor. O sea, eu jamás envidiei a quen tiña moitos cartos. Eu entraba nunha tasca donde sea. Eu adaptábame aos cuartos que levaba. E se eu levaba poucos cuartos e o outro levaba moitos, o outro pedía como moito que levaba eu, pedía pouco como levaba eu, vivía igual que a él, que disfrutaba igual que a él. Porque eu teño un avión, que non vas a estar a sufrir por non teres un avión. Se eu teño un coche de 6 ou 7 millóns de pesetas, e ti tens un 600, ahora xa non sai, ti non tens porque estar a codiciar o que eu teño. Ti vas co teu 600 e disfrutas igual que a min. Claro, eu falo baixo a forma que eu teño que pensar. Igual a túa é distinta, xa non é igual que eu, non comprende. É así a vida, vive según ti a queiras levar. Porque antes, por exemplo, vou facer 82 anos, pero cando era un chaval oía falar nos seráns, que eran as reunións que tiñan de
as noites, xuntábanse, pagaban unha perra cada un para ter unha vela ali alumbrando, quen falaba antes na luz eléctrica, e con acordeón tocando ali, non será a vida que tiñan, os medios que tiñan de disfrutar da vida, e a xente disfrutaba igual que a outro máis, non comprende, non teñen outra cousa, disfrutaban daquela forma. E así como te o digo, cada un disfruta según lle marche o chollo. E agora vas aí a unha haitiada calquera, encontras unha rapariga destas que te gustou, ten que ser mutuamente, porque se gustou non é mutuo, non é nada. Que pasa con eso? Aquilo estuvo bárbaro, porque o pasaste ben, o outro que non pasa, aquilo que está. O sea, que se un leve-se a vida, e así é un choro. Imagínate, que queres que te diga máis? Non te digo que estou estropeado con un polo. Me cago en diola. Si non estaba tomando no campo antes, me cago en diola. Se está feito un chaval, me cago en diola. Estou feito un chaval en algunhas cousas, e home, non un chaval, as cousas que deben porque non marcha como tiña que marchar. Ainda estuve falando o outro día aquí con Monjo, cando estaba Monjo, que me diz, estábamos aí na bodega, cantos litros a este barril? Eu non sei, isto é de 100 litros para levar 125 botellas, pero ele tiña feito número, non sei, dá tanto. E se non, vai non, mas eu, mira, agora non podo facer número, porque eu estou estropeado. Eu esses números todos que canto me dices, eu antes, así os aquí, eu non me sentaba a coller un lápiz, lápiz xa non había, trozos de pizarra rotos. Eso facía todo aquí. Eu en gramática non era bom, pero en aritmética eu, se fora eu era un fenómeno. Eu era un fenómeno. Quantas vezes que decía aos meus fillos, mira, se eu tuera nada máis, non pido máis, cada 10 partes unha das probabilidades, e tu estes vos, eu non andaba aquí a traballar, eu estaría traballar así, pero empleado de outra forma, entendes? Porque vos tu estarás todos nas recas. Tuve 2 fillos, que son os que teño. Eu desde 7 anos paguei a escola, e eu a traballar como un tontiño para que eles se aproveitaran. Un nada mandaba estudiar a nada, o outro que ele tiña, bueno, antes era os estudios antes